Bueno, este é o terceiro libro que se publica sobre lendas da Limia. Este en concreto falanos da Raíña Loba. Contenos, cale a lenda da Raíña Loba? Pois a lenda da Raíña Loba é unha historia moi fermosa, apasionante, que ocorreu no sur da provincia de Ourense, ali no concello de Dos Blancos, en Covas concretamente. E pois ali viviu unha muller moi tirana que tiña a xente dos arredores así un pouco aprisionada, non? Coas súas historias, porque din que comía unha vaca todos os días e que ya tiñan que ir levando os veciños á rolda. Finalmente vínose tan afogados os veciños que tuveron que entre eles porse de acordo para matala e quedou pois unha tonada moi chula que matastes a Raíña Loba cuqueixos e peixeirós, matastes a Raíña Loba fidalgos que dastes vos. Bueno, pero a pesar da dureza desta historia, desta lenda, este libro está pensando para a cativada, ademais conta con as ilustracións moi moi fermosas. Contanos por que é importante que a cativada coñeza as lendas da Limia, neste caso de Galicia en xeral. Pois tes razón, non? Efectivamente é un libriño para nenos, un libro de contos, xa é o terceiro, que antes decíamos das lendas da Lagoa. O de Lenda da Lagoa foi o primeiro que se fixo, o segundo do paso do río do Esquecemento. E ten as ilustracións de Moisés Míguez, que é un alumno da Escola Antonio Failde, foi un alumno, e é fundamental para os nenos ir relacionando ao mesmo tempo o texto cas ilustracións, porque iso fai que comprendan mellor a historia. Manter a literatura oral que se veu transmitindo de xeración en xeración regularmente ao longo dos anos é fundamental, non? E agora, pois, cos novas tecnoloxías, pois a xente ten menos capacidade para contar as historias estas, co cual, pois, quixemos desde o Centro de Cultura Popular do Limia que fosen quedando as máis importantes por escrito, para que os rapaces as sigan coñecendo e sigan transmitindo na medida do posible. Entendemos que haberá máis. Entendemos que haberá máis. O sea, hai unha terra moi rica en lendas e tradicións, co cual pois, terá que seguir este camiño que se iniciou. E a modo de resumo, que máis bonito, as lendas ou a historia real? Home, é difícil contestar a iso, non? A historia real é apasionante en moitos dos seus episodios, outros realmente son tristes, non? E difíciles de dixerir. As lendas, a ventaxa que teñen é que foronse amoldando ao longo dos anos, ao longo da historia, e entón foi collendo un corpus, ao final fainas que sean fermosas de por sí, porque se foron amoldando e cada territorio foinas amoldando o seu xeito de pensar. Entón, moi chulas por iso. Vale. É un convite a ler o libro, verdade? A que o merquen para os rapaces. Efectivamente, un libro aparte da historia que é bastante coñecida, pois ten a ventaxa de que é un libriño moi fermoso, pois con unhas ilustracións moi chulas e, bueno, pois o texto intentou facerse o máis asequible para os nenos posible. Eu conteino como cando me contaron a min, que era un neno de 6 ou 7 anos, e a min apasionoume e espero que a todo o mundo, todos os nenos que os coiten, lle apasione tamén.